Opa, xentiña da boa! Como imos hoxe, ben? Iña, a eso me pasa a traballar, hombre, que ya está ben, andas aí quedando parvo e abraiado mirando as cousiñas. Bueno, hoxe tamén, receita sinxela, tranquila, aí, con parsimonia, como ten que ser. Ademais, con algo de que algún repicha o fuciño, sabes? Acelgas. Bueno, vamos a facer unhas albóndegas de acelgas. Ben, para as albóndegas de acelgas temos isto para coller e facemos enfariñalas antes de fritilas. Imos a mesturar esas acelgas que imos a preparar en nada con un machucado de allo, perixel, imos a correxir con pan relado, imos a correxir desto que a veces ten demasiado... Bueno, tratar igual que se fosen as albóndegas de carne, que lle botamos un pouquiño de pan relado para nivelar ese exceso de auga que teñen para formalas, pois igual, non? E un pouquiño de queixo. O queixo é un queixo de untar. Usades un queixo, tampouco ten por que ser especificamente dese tipo, senón buscades outro, relades e vai a quedar espectacularmente, vai quedar fetén, perfectas. E, despois, para rebozar, collemos un pouquiño de fariña, facemos as boliñas, rebozamos a tixola, non? Bueno, para acompañar estas acelgas, hai un arroz que a min encántame para este tipo de cousas. Si queredes facer unha salsa de tomate, facedes unha salsa de tomate, cubrides as acelgas con esa salsa de tomate, as albóndigas, e van a quedar perfectas. Cunha pataca fritida, perfecto. Unha pataca cocida, tamén perfecto. Pero imos a traballar con un pouquiño de arroz. E o arroz imos darlle un pouquiño de rock and roll. Cando escribo receitas tamén me inspiro en cousas, non? Eu creo que nos pasa a todos os cociñeiros, Cando pensamos, as acelgas, unhas boliñas, e pensas, non? Aquela vez por Marrocos, cando vemos e tal, e tomamos, porque ali fanse moito e tal, e dices, bueno, pois imos a meterlle un poquinho de curry, un poquinho de piñóns, un poquinho de pasas, un poquinho de cúrcuma, un allo, unha cenoria, e con un pouco de caldo, que ainda o teño quente, de caldo de verduras, imos a facer un arroz especiado con curry que vaya a pegar a esas acelguiñas. Bueno, e falta o produto estrela, e para iso temos a unha estrela, ¿no? Alguén que sabe o que fai, que sabe moverse, que ten os seus contactos. Nunca me enseñou a xenda, me dice, oye, enseñame a xenda, será saca de iso, vale moito carto, amigos, é un vaqueiro, A Rafa Durán, o meu querido Rafa Durán. Donde andas, amigocho? Oído no invernadoiro, chef, por suposto. Aquí o reporteiro recadeiro para servir sempre ao cociñeiro. O que faga falla, se queres acelga, eu vin onde están unha das mellores acelgas de Galicia, en Neda. Que non me crees? Ven comigo. Aquí estamos coa experta, como dicía, con Bárbara de Agronúquel, que Agronúquel ten que ver coas túas fillas, sí, que se chaman... Nuria e Raquel. Nuria e Raquel, pois un biquiño para vos, e aquí estou con mamá, que é artífice destas acelgas, que vexo que hai dúas cores. Sí, hai dúas variedades. Temos a acelga amarilla de Lión e a acelga verde. Como se chama esta máis clara? Amarilla de Lión. Amarilla de Lión. E a acelga verde de penca blanca. Estamos en Neda, estamos neste tremendo invernadoiro que tes aquí unhas instalacións que teñen tela, Canto tempo levas facendo isto? Pois eu levo desde o 2013 7 anos. Pero tires moi noviña. Bueno. Non por dicir a idade, porque somos coquetos, pero es moi noviña e, sin embargo, estás aquí dando lle caña isto de produción ecolóxica. Sí, é todo produción ecolóxica. Aquí temos aproximadamente 2.000 metros de invernadoiro, mas temos outra parcela con 1.500 metros máis o que cultivamos ao aire libre. Tremendo. Por que se caracteriza a este cultivo ecolóxico? Que ten que non que se fagan en outro tipo de produción? A ver, en calquera produto ecolóxico a diferencia é que respetamos a crecemento da planta, non lle botamos ningún tipo de químico, a semente non vai modificada xenéticamente, non temos ningún tipo de alteración. Normalmente o que facemos é perimetrar con plantas que non aíslen os bichos para que xa non nos entre. Xa previr para non ter plaga. E despois no caso de ter plaga, por exemplo, para o pulgón vai moi ben a recedita de allo, que son allos macerados con auga e sulfatar con iso.
Non lles gusta nada os allos. A como vai o quilo disto? É máis cara a ecolóxica que a outra? A ver, en xeral en todo é un pouquichiño máis caro, pero non é a diferencia que esa xente se cree de que vai ser un ollo da cara. É un pouquichiño porque nós tamén estamos máis limitados ás condicións climáticas e ao crecemento da planta. Non facemos nada para alteralo como poden facer en convencional. Pois nin quitar ervas, o sea, o quitado de ervas é manual, non hai herbicidas, non hai nada. Entonces, pois, ten máis má de obra. E para recollela, coa man, como vin antes que fixeche con estas, Sí. arrincas... Unha coa man e o máis cerca do tallo posible, para que así sufra menos a planta e siga medrando follas novas. Con mimo que caracteriza a agricultura ecolóxica. Así que, Xoanqui, valeche entón esta celga? Vale, son perfectas. Perfecto, pois aí xa mandamos, vamos a coller unhas poucas máis ou mellor. Moitísimas grazas, Bárbara. E se a xente quere facerse con estas acelgas? Pois a través da página web do Agronúquel, do Facebook, do Instagram, poñerse en contacto con nós e despois pois, xa lles informamos por onde comercializamos, pequenas tendas e algún sitio máis por aí hai. Moitísimas grazas. A vos. Disfruta dela, amigo. Gracias. Moi ben, compañeros, pues aquí temos unha virguería, Os ricas que están. Bueno, arrancan por abaixo, dicen, ¿no? Porque arrancan por abaixo, a mí me gusta que arranquen por abaixo porque así teño máis penca. A penca da celga de verdade está moi boa. Hai que quitarlle os fíos e tal, e con esa facemos virguerías. De feito, un dos pistos máis ricos que podemos facer, ou unhas das tortillas máis ricos que podemos facer, é de pencas, das celgas, O que din con un galliño, eso queda, mallao. Bueno, como sabedes, aquí facemos un pouco de maxia sempre, non somos moi magos, xa estemos cocidas. É simplemente botar a cocer e punto. Aquí estemos. Que fixen? Misturar as dúas. Das dúas que falaron, é que eu son vicioso. E aquí estemos. Xa as teño cocidiñas, xa as teño escoadiñas, ben escoadiñas, casi están secas. Ben, perfecto. E imos a traballar con elas, que vos parece, Bueno, pois comezamos. Mirade, o primeiro que vamos a facer vai a ser... No, imos a comezar cas as celgas, imos facendo as boliñas, porque despois o arroz, ao final, o facemos tantas veces que eu creo que tedes bastante claro xa como se fai o arroz. En cambio, eso das acelgas, pois, é media novedad. Ben, cunco. Un cunco. Aí temos. Que máis? As acelgas. Imos a pasalas para aquí. Xa temos bastantes coadas. E a picalas pouquiño a pouco. Vale? Así. Primeiro, de estribor a babor. E despois, de proa a popa. Ben. Ai, que se me vai. Ben. Ben. E agora, cambiamos o xeito. Oye, tendo en conta, que sempre o digo que pasa con todos os alimentos, o xeito de cortalo. Aquí consiste en aforrar movimientos. E aforramos movimientos levando as cousas ao xeito. Se imos ao xeito, vedes, xa temos todo picadiño, perfectamente picadiño, Isto con isto, me quedei un rabiño, pero con isto xa podemos formar a albóndiga sin problema. Vou facer unha cousa, vou seguir escoando un pouquiño, porque estou vendo que teñen bastante auga aínda. Entón vou a pasar para aquí, e ademais, ao cortar, sentido común, Ao cortar, que pasa? Pois tamén desprende auga. E o que non queremos facer tampouco, cando digo do pan relado, é botarlle aí 4 presas de pan relado, porque senón non vai estar ben. Pero ahora, como solta auga, veña, para dentro outra vez. Movémolas un pouquiño aquí. Si vedes como está soltando. Moi ben. Imos aló. Limpamos aquí o coitelo. Vou poñer isto por aquí. Así. Vou voltar isto por aquí. Vou amañar toda esta desfeita que fixemos por aí. Non podo traballar con isto así. Limpeza de primeiro. E cada vez máis.
Cada vez máis estamos descubrindo moitas veces, algún está descubrindo a limpeza con isto do COVID e demais. Pero sí que é verdad que en ese aspecto nos viña ben, Non son... No da limpeza, me refiro, a desinfección é moi importante, xa temos que asumilo, e xa está, que pasa? Pasa algo, non pasa nada. Bastante desgracia temos como para ir encima andar. Ben, adiante, secamos un pouquiño. Así. Perfecto. Moi ben. A ver, ven para aquí. Ahora que? Xa mellor, non? Ai, tirou bastante, vedes? Así. Un pouquiño máis. Movemos. É importante que estén ben coscoadiñas, Bueno, se algunha vez fixéchedes albóndigas, sabedes perfectamente por qué. As de chicha. Se queremos humedecelas, pois humedecemos nós. Para iso temos o ovo. Dependendo, iso tamén vos lo digo para todo tipo de... Cando querades ligar un pouco, usar o ovo como pegamento, entre comillas, non? Valorar usalo inteiro, usar a xema, usar a clara, vale? Porque dependendo, sabemos que a parte acuosa está na clara e a parte grasa está na xema. Eso é moi importante tamén, agora, cando queremos valorar. Moi ben, veña, mesturamos ben, aquí co queixiño, están boísimas, Están que, bueno, vades a ver, eu as suelo facer así pequeniñas, fago moitas cantidades, e boan. As suelo facer de bocado, de non partilas. Por que non as fago moi grandes? O fritido non é moi longo, máis ben curto. Queremos que o calor chegue ao interior. Entón, para que chegue o calor ao interior, que hai que facer? Pois non teñen que ser moi gordas. Por iso son... Se non imaginade, non? Imaginade se facemos un pouquiño máis grandes e temos que usar un garfo e un coitelo para cortarlas. Cando cortemos pola metade, a metade vai estar rica, pero vai a ser a albóndiga cocida, non vai a ter ese crocante, ese chiste que ten de pasar pola tixola con un pouquiño de fariña. Todo ten o seu aquel. Todo. Allo. Un dente de allo. Este é do norte, porque é gordo e de cuidado con el. Vou a quitar que a mitade chega. Que a mitade e que a cuarta parte tamén. Temos tamén que andar que a cuarta parte tamén chega. Con moito cuidado co allo, porque aquí o allo sí que vai quedar a mellor no centro, algún araquiño, e vai quedar en cru. Sabedes? Entón, por iso hai que ter especial cuidado en pícalo ben, primeiro, e segundo, non botar moito. Que quede así o gustiño, pero non teñen que ser albóndigas de allo. Vale, que pasa moito, O exceso de allo, nótase moitísimo, como nas croquetas cando non lle... As croquetas cando non fritimos a fariña, como se nota, non? E tal, pois con isto igual. Así que mirade, dun allo, un cuarto. Claro, eu na receita poño un dente de allo. Pois que hai dentes de allos e dentes de allos. Perixel. Un pouquiño non pode faltar. Non. Así picadiño. Veña. Para dentro. Moi ben. Imos quitando cousiñas, veña. Fora. Limpamos isto. O trapo. Eso, E aquí. Vale. Continuamos. Ovo. Vou botar a xema. Vou botar soamente a xema. Ten suficiente humidade e a xema vai dar unha gracia. Ven para cá. Aí vai. E ale.
para dentro. Fora. Está ben. Esa clara, se xuntades con outro ovo, con un ovo, facedes unha tortilla ca mitade de calorías. Así claro. Pensadeo, que para a cea, ir con unhas calorías de menos para a cama, pode ser interesante. Que queredes? Hai xente que sufre e xente sufridora. Eu son deses. Vale. Que falta, amigos? A ver, que falta? Que estáme aquí esquecendo. Sal. E claro, como son amixeiros, botarás algo de pimenta, non? Claro, non vou botar pimenta, claro que sí. Sal. E, por suposto, pimenta. Moi ben. Veña, un pouquiño máis, vale? Así, a poucos, Vale. 2 culleriñas e facemos aquí unhas albóndigas que xa veredes o ricas que están. Bueno, que penso que vai chegar. Sí, vale. Ben. Ben. Listo. Reservamos. Eso é. Témolo. Aquí. Moi ben. Isto fora. O pan relado, polo de agora, fora. Non creo que faga falta máis. A fariña, aquí aparte. Continuamos. Ca cebola. É raro unha cebola nesta cociña. Bueno, algunha vez tiña que ser a primeira, non? O arroz. É un caldiño dos vós. Un caldiño dos vós, dos feitos por nós, na casa. Ben, tixola. Imos facer nunha tixola, sí señor. Así o bravo, pero nesta non. Noutra un pouquinho máis pequena. Esta, vedes? Aquí, perfecta. Moi ben. Rustrimos a ceboliña. O xusto. Aquí vamos a facer un arroz que está espectacular para, bueno, con isto casa moi ben, pero con un peixe, ao forno, a prancha e demais, queda perfecto, queda moi rico. É que moitas veces o que facemos en esta cheboa a mellor son dúas receitas que poden ser, neste caso, eu busco que conxuguen, que estén ben casadiñas, non? Pero cada unha delas, cada unha das cousas que vamos a facer, son moi polivalentes con cantidad de ingredientes, Quieto. Vale. Ceboliña, fora. Imos chorar un pouquiño ahora, vale? Así, apetéceme. Apetéceme chorar. Vos lo digo porque a vexo moi fresca esta cebola. Xa a coñezo. Moi ben. Ca metade vaime chegar. Moi finiña, E para a finiña, pois temos que pasar así o tempo. Sobre todo, mentras poidamos, porque despois, ahora mesmo, xa empeza a fallar, non sabes? Entón, temos que pasar así a mao. Pero ahora é cando temos mirada a cantidade de auga que sale. Por eso vos digo que está moi fresca. Esa auga é moi interesante tamén, Cuidado. Hai xente que a raya directamente, pero sí que é certo que no momento que empeces a rayar a cebola, aí sí que faz un charco de auga, aí perde moitísimo. Por eso eu nunca se me deu por rayala. Nunca, non sei que vou a aproveitar e que non se me ocurre o momento tampouco. Seguramente que hai, pero a veces tamén os cociñeiros o que facemos é guiarnos polo que levamos facendo toda a vida e punto. Error. Hai que abrirse as novas cousiñas, novas tecnoloxías, novas ferramentas. Vale. Ben. Aí o temos. Culler de pau. Lembra, isto é un garfo de pau. Que non sei para que están os garfos de pau, verdad? Son destas cousas tamén que están nos queixos, pero eu creo que nunca usei. Está no viño, mira aí, do trinque. Está sin estrenar. Joder, tío. Pa que isto?
culler, un cucharo, unha espátula destas, é o que traballas. O digo para o que os facedes, deixade de inventar cousas raras. Queda moi ben, No atrezo queda moi ben. Eu, claro, fun por atrezo e fixen faca para o meu caixón. Para usar, que para eso estades. Xa. Veña. Seguimos. Cacenoria. Con escoite Iago, un día vos conto un conto. Un día destes, imos por todo esmel, conto contos. Xa veredes. Veña, imos alá. O cu e o rabiño. Fora. Como queremos? Van ser as boliñas e tal. Ben, como queremos? Queremos en brunoise. Por qué? Pois porque pode ser en bastonciños, sí. Pero non queremos que resalte moito máis co arroz. O arroz é a base e o acompañamiento desta fantástica verdura. Así, o que imos facer agora, vedes? Así. O que falábamos antes, cando dicía eu de babor, estribor, de proa a popa, de dereita a esquerda e de arriba para baixo, para que deixades que ten sentido con todo. Non é mesmo facer, é moi importante, os cortes, e aprender. Aí atrás me decía meu fillo, como faz tan rápido e tal? Non o fajas rápido, si eso ao final é unha parvada, o de facer cortar rápido, eso sale cando estás aburrido de facelo tantas veces, pero non busques ese xeito. A xente, cociñas igual, e de feito, vos vou dicir así de claro, para min as referentes son as, e falo en femenino, aquí non me equivoco, son as mulleres, as máis e as aboas. Non me equivoco para nada. Raro que unha nai ou que unha aboa veras cortando eso. Eso sí, tiñan un arte, macho. Collían a pataca encima da tarteira, collían o allo, xa podía ser así microscópico pequeniño, que collían o allo e facían 20 cortes. Cortar o allo. Eso sí que é arte. O resto son paxaradas. Eso sí que é arte. Por qué? Porque a arte valórase cando leva tempo facelo. Esos son moitos anos de xantar e cea. Así que un bicazo para todas as mulleres, todas esas amas de casa que sin decir nada están aí dando de comer os cativiños ao son. Aí é onde aprendes. Grandes, bravas, sí señor. Vamos! Imos aló. Sal. Pouca, Vai especiado. Entón, cando leva así especias bastantes e tal, aproveitamos. Quitamos un pouquiño de sal, nos cuidamos un pouquiño máis, pero temos o sabor, o saborazo. Un dente de allo non pode faltar, xa sei que vai un nas albóndigas e vai outro aquí. Bueno, mirade, vou botar este dente de allo, vou botar as especies, vou poñer o arroz e vou empezar a formar as boliñas. Nada, vou formar unhas poucas, pero non vos preocupedes que vades saber como se forman e como se fríen, vale? Así que chiscamos un olliño e me vedes un ratiño, que me contades, Veña, ata agora. Aí temos, xa frixindo. Xa provei unha, Boísima. Boísima. E depois isto non ten nada, coller maña e listo. Isto para os cativos. Hai un truco con un vaso, faz un vaso e fan moi ben as albóndigas. Ben, imos aló. E vos garantizo, co queixo que levan por dentro e demais, é unha maneira, pois, para o que es eso, os que fan así co fuciño que comentaba antes, non sabedes? Digan, bueno, vou a probalas, porque o aspecto xa son boas. Vai xa, quieto. Vale. Aí temos. E agora rematamos co arrociño, que tamén teño xa feitiña, vedes? A verduriña, xa non a quero pasar máis porque quero atopala. Esa verdura quero atopala.
que pasa é que non quero deixar moi abandonadas estas albóndegas. Bueno, teño número 5. Está ben, perfecto. Incorporamos os piñóns, que se vayan torrando. Aquí tamén uns minutiños. É importante, torrar os piñóns. Notase a diferencia moitísimo. Oi, que non te des piñóns tampouco ir a mercados, además van caros, cuidadinho. Non son unha coña. Pasades deles e xa está. Vades a tomar un arroz tamén espectacular. En realidade, o que lle dá, isto que lle dá a textura, sí que lle dá o sabor, a toparse un piñón por aí por medio da boca e tal, joder, que rico. Pero bueno, que recoñezo que tampouco están en todas as casas, vamos, que tampouco é... E van caros, que eu eso miro moito. Hai que miralos. Elo. Entón pasamos del. Pero, con iso, ahora están forrando, se están torrando un pouco. Pero no momento que lle botemos a cúrcuma e lle botemos o curry, saborazo. Ven para acá. Bueno, as albóndigas sabedes, non? Fixen así algunha grandeciña e tal, pero todas máis ou menos do mesmo tamaño. A min gustame así. Oye, que se poden hacer así, deste tamaño, tamén quedan ben. Pero fanme gracias de bocado. Quedan moi ricas. Máis crocantes. Esta fixen máis pequeniña, xogade. Mira, esta está comenzando a abrir. Eso é polo queixo que ten dentro. Ben. Imos. Vou apagar, porque non quero que se me pasen estes piñones. Non é a primeira... Bueno, ahora é raro que se torren uns piñones e que se queimen cando hai tanto aceite, pero é despistarte, chiscar un ollo e telo queimado, Cuidado. Que aí non digo parvadas. Pasoume. Ben. Vale. Témolas. Estas témolas listas. Ven para acá. Abajamos o lume. Vale. E fora a papel absorbente. Así. Van por aquí por as beiriñas. Que ricas. Con espinacas. Bueno, non quero decir tampouco todo, porque... Pues, calquera verdura, pois é certo, con calquera verdura. Ben, veña, adiante, Xoanqui. Imos aló. Buah, que ben ule isto. Mirade, agora, botamos as pasas. Vale, estas, as pasas. Eu teño un amigo, o amigo Maico, flipanlle as pasas a Maico. É un loco delas. Se un día queredes quedar ben, regalade 1 kilo de pasas. Maico de Ferrol. Bueno, é padriño dos meus fillos, con eso digo todo. Mira si é amigo meu. Ben. A cúrcuma. Chisquiño de curry. O arroz. Primeiro unha voltiña, Por aquí. Vai chegar, quieto, bagallao. Aí está. E agora mesturamos todo. E aquí comeza a maxia deste arrociño importante, rico. Non limitedes a decir, bueno, pois teño que comprar, teño que mercar este produto para facer este arroz. No. E cuidado cas acelgas. Estas acelgas agora mesmo non hai cativo. Se non lle dices nada, teño unhas bolitas de chicha con queixo. E dices así, é chicha e tal. Traen igual. Son así. Vale, 7, 8, 9. Moi ben. O caldo ainda teño quentiño. Todos os grans de arroz están cheos xa de sabor. Botei sal e o caldo ten sal. Moi ben. E aí, 1 por 2 e medias de caldo. Bueno, compañeiros, compañeras, esto aquí xa non hai que máis que piar, Aquí agora temos que esperar 20 minutiños, 18 minutiños aproximadamente, estou aquí preto para probalo. Empratar e listo para comer. Vémonos aí, na esquiniña da mesa, e seguimos falando. Ata agora.
Mesturamos as acelgas cocidas e escoadas co queixo, o allo, o perixel, a sal, a xema de ovo e o pan relado. Montamos as albóndegas, pasámolas por fariña e frixímolas en aceite de oliva. Noutra tixola rustrimos a cebola, o allo e a cenoria. Engadimos os piñóns, as especias, as uvas e o arroz. Mesturamos ben, incorporamos o caldo de verduras e cocemos uns 18 minutos. Empratamos e listo para comer. Acelgas, non me digades que non é un xeito moi atractivo de invitar a empezar a comer as verduriñas. Bueno, insisto con isto porque que temos que empezar tamén a saber comer este tipo de cousiñas sin ser cocidas, sin quedarnos aí na acelga cocidiña. É unha das verduras que a mí máis me gusta, e sobre todo porque diferencia a folla do que é o talo. E o talo dá un xogo tamén impresionante. Bueno, un xeito máis. Probade. Facede. Se non vos gusta, me chamades e me dices, oye, que non vos gusta. E se vos gusta, repetide e facelas outra vez. Así de sinxela é a vida, que non hai máis. O arroz tamén impresionante, tamén o probei, está moi, moi bo. Bueno, amigos, ata outro día. Un bicazo moi grande e lembrade, o sorriso na cara todos os días. Chao, apertas.